mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nós. Doña Generosa, quero comprar 2 marajotas a bo precio. As marajotas están fresquiñas de agora, que ainda están saltando. Menudos peixes. Tarde piache, acabo de comprarlle o peixe pa semana a Milucho de Mira. Me cago no incenso. Nunca pegou pandolada. E ahora que está retirado, non perde día de mar. Cobi, pa onde aquí imos nós, ainda temos que tirar co peixe. Imos ter que facer como eles. Ir ao mar, cando nos retiremos. E logo agora traballades. Estábamos vos, nos tuveramos que manter co peixe que vos pescades. Pois se todos fixéramos como fai agora Milucho de Mira, non quedaba peixe no mar. Xa non queda, Cobi, xa non queda. Non sendo estas 2 pobres marajotas que tuveron a mala suerte de investir con nós. É que vai a ver. Hai máis lanchas de 7ª lista e buzos ranas no mar que area nas playas. Normal. Os da pesca deportiva poden ir ao mar todos os días do ano. É que a potencia de motor que queiran. Así nada que os controle. Todo o contrario de vos. Non ides nunca ao mar, andades a remo e estades todo o día controlados, aquí na taberna. É o peor, é que non pagan seguridade social. É o día que non van ao mar, tan seguido no médico. A seguridade social tampouco a pagas ti que lle descontas ao mariñeiro. E non vas máis ao médico, Cobi, porque os galos costan cartos, que senón... Falando do médico, a ti, don Melquiades, preguntou por Coviñas. Preguntou e parecía cabreado. Doña Generosa, 10 euros polas 2 marajotas. Son 4 kilos de peixe. Carallo, estás dicindo 10 euros. Este peixe vale polo menos 40 euros, Cobi. A min, polo menos, hasme de dar os 2 euros que me corresponden. A 2 euros comprou a Milucho. E desde ter que regalar ou comedelos vos. Regalar, Antes doullos a un porco. Pero ahora que o dis, falando de porcos, podolle pedir a Tila unha caixinha de Viagra con receta. Os regalos están feitos para ele. Pinto, deso precisamente teño que falar eu con don Melquiades. Pois non creo que por 2 marajotas nos dé 2 caixas de Viagra. Así que, ti pa a próxima. Non, para recetarche a Viagra, tes que ter seguro. Home, o meu co que cotizas é o máis cativo, pero o teño. Porque o teño, non, Cobi? Descóntasme todos os meses 200 euros. Cobi, voume cajar no teu hipotálamo, no teu bulbo raquídeo e máis na tua válvula cardia, que é a dos arrotos. Debesme aínda 100 euros desta semana. E estes, Pinto, para que o saibas, vouche dicir que estás sin seguro desde que embarcastes aí con ese falso amigo. Cobi, que estou oindo? Pinto, total ti estás forte como un carballo. E ao médico dixésteme que non ibas ir. E a jubilación non creo que chegues con esa vida que levas. Eu dáballe 100 euros a don Melquiades por se che facían falta aspirinas, pero nunca che fixeron falta. Ti és forte. O que non vai chegar a jubilación és ti. E as aspirinas ainda che van fazer menos falta, porque che vou arrancar a cabeza do sitio. Levádevos ben, levádevos ben. Mirade, poñevos un sol e sombra e leva as marajotas para o meu gato. Aos gatos como lle saben as marajotas é a biscaína. Se queres, botoche unha man para axudarche a preparalas. Que a cousa ten o seu arte. Disi que tes arte, pero vai tranquilo que a mí non me pescas. Se fago por deporte, Carmiña. Para mariñeiros, non. Pinto, ese coche que heredaste está en pasada ITV. Os huevos. É a tua chalana? Mira con que cousa sin importancia me ven este hora. E non o heredei. Foi unha cesión que me fixo o partido na transición. Fuixelle algo color, pero do resto está ben, como o partido. Cobi, eso que foi unha indirecta?
Porque me parece que che vou mandar a ti unha directa, pero directo aos fociños. Eu dicíacho porque Ricardito montou un taller, ó. E por cada cliente que lle leve, dame comisión. E de onde sacou os cartos Ricardito para alquilar o local, os permisos, maquinaria e todo ese tinguilado que se fai falta? E se tuvera cartos, íbase poñer mecánico. O taller era como as granjas de costura e como a procesadora do pulpo. Un tapedillo. Deberían de subvencionar a industria máis grande de Galicia. Os tapedillos ou máis os seus suministradores. Ese sí que dan traballo. E permiten o esforro. Pois só podías dar exemplo. Ese coche teu... Coche. Chamastes de coche, Kobe. Ese é un MiG-25. Un Kalashnikov. Un arma revolucionaria. Pero tes razón. As armas teñen que estar sempre limpas. E a punto. E canto me vas pagar por levar o coche a taller? Eu? A mí só me dá 10 euros por cada coche. Pois, como entrada non está mal. Arría os 10 euros e vamos de aí para o taller. Mira, agora non os teño. Apuntamos aí. Devo, Xosé. Vai levar o seu tempo, pero por 100 euros deixo-te como novo. Ricardito, esmérate que hai que quedar ben cos amigos. Chamaronme os de McLaren, pero a mí gustan os coches ganadores. Eu xa pasei de edad de andar con os ojetes. Pois xa que estás clase, Ricardito, vouche dar 20 euros. Pero vouche descontar 10 de comisión. E estes 10 creo que llos estás que dar a Coviñas. Toma, Coviñas. Hostia, ahora que me acordo, debesmos. Abusas de min porque son pequeno, mafioso. Como lle chamas mafioso Don Pinto? Millor cala a boca e obedece. Eu marcho para a taberna. Cambias o aceite. Porlle unhas rodas. Un alerón. E tapizas os asientos de líon pardo. É que che parecería un rabo de raposo e un canciño dando a cabeza? Kobe, de can xa vestí. Pero sin cabeza porque che vou arrancar do sitio. Ti quedes aquí axudándolle a Ricardito, E espabiládeme que veñen a leccións. Carallo, que rápido. Xa está listo. Pusimos de aí probalo. Vamos queimar algo de goma. Millor marcha e non volvas, Non volvas. O coche caiulle encima a Ricardito. E díxolle a Guardia Civil que o atropellaras ti por unha deuda. A culpa foi de Ricardito. Meterse debaixo do trosque. Ese coche está acostumbrado a pisar fascistas. E Ricardito é bastante de direitas, Pero debinlle de avisar. E que vou facer agora? Mandoume a min de negociador. E díxome que me des 510 euros se queres que che saca a denuncia. Tome, e vaite cajando leches antes que as forzas represivas o torturen para sacar información do meu coche. 550. Dame 40 de volta. Non teño hora. Quédate a deber. Toma. 10 euros. E o outro pouco quedou con el. A ver eses 10 euros. Trae pa aquí. Acórdate como os debías por traer o coche de Pinto. E agora, que fago con esta merda? Desfaite del. No muelle están facendo bloques de cemento. Para mariñeiros, nós. Por que será que, habendo vento, están os muiños do parque eólico parados? Non había crisis de energía. Depende de que energía. Da do petróleo, sí. Pero máis do 90% do petróleo utilízase só para automoción. Coches, camións, barcos, avións. Do petróleo non se produce electricidade, Kobe. Pero se nós estamos parados, non producimos, mas ben podrecemos. Tamén lles vai que se poden permitir o lujo de estar parados. Porque producimos máis do que consumimos. Exportamos electricidade. E como temos demais, hai que parar.
Porque que a electricidade non se pode facer como a auga que se almacena en grandes pantanos. E as centrales nucleares non se poden parar, que costa moitos cartos. Eu prefiero o parque eólico, que é unha central nuclear. Home, o edificio da central nuclear non ten peligro ningún. O peligro ten o combustible que usa. O uranio enriquecido é o plutonio. Contaminan e matan durante 24.000 anos. Pero iso a nós non nos importa. Nós non imos a durar 24.000 anos. Os que veñan atrás que reen. O caso é que dean traballo. Traballo. Traballo é o que paso eu aguantándote a ti, Kobe. Traballo. Mas traballo dan as guerras. Eu non te entendo. Primeiro dis unha cousa e depois dis outra. Eu o que digo é que luz ten a caber. O mundo funciona así. Luz no mundo. Pero, sobre todo, Kobe, luces nas cabezas dos que mandan. A humanidade pode sobrevivir a progresar sin energía nuclear. Pero é máis barata. Barata? Para quen? Pregúntalle aos de Chernobyl e aos japoneses. O que lle vai costar limpar e recuperar toda esa terra que fai 8 Galicias. En España, Kobe, nin hai uranio nin plutonio. Pero só le vento na pila, É mar. É o mar. É a fonte de hidrógeno máis grande do planeta. É o residuo, é a auga. É o mar, movéndose, tamén produce energía. O barco de tío Pancho do Petón fixo as astillas nun jarapalo. Fui velo e non velo. Efectivamente. E iso tamén é energía. Pero canalizada, Kobe, pode dar electricidade. É que o mar dá de todo. Pero tamén se agota. Todo ten o seu ciclo. E se o jodemos en algunha parte, todo pode fallar. A vida é breve, menos a do plutonio. Kobe, o mar e a terra hai que respetalos. E hai que permitir que se cerren os ciclos naturales. Falando de ciclos, creo que estás ti de ronda. Dixen ciclo natural. Ti ves natural que eu che pague ti algo? Non. Pois olvídate. Aquí o natural é que eu invite e ti pagues. E si que xa sabes, se non queres joder o planeta... Carme! Para mariñeiros, non. Pinto, teño unha boa noticia e unha mala que darche. Dispara, muchacho, sin miedo. A mala é que te teño que desembarcar. E a boa é que atopei un chollazo. Parecíame oír ornear un burro. Pero vou facer que non nos coitei. Con esta crisis galopante que hai e que racha de bo tempo que está caendo, tuve que buscar unha solución para sanear a miña economía. Racha. Racha era que che había que romper a ti na cabeza. Xa vexo. E a solución é botar aos traballadores a pasar fame. Vai empresarios. Marchamos eu, Ricardito, Amar Ramiro. O que eu che dicía. El borriquito delante para que nadie se espante. E con que circo marchades? Nada de circos. Imos enrolarnos na Legión. Diz que pagan 1.200 euros ao mes por vigilar a posición de Perejil e facer algunha imaginaria de vez en cando. Un chollazo. Vos a Legión? Ja! Pero ti és consciente, pobre diablo, do peligro que entraña vigilar ese enclave tan peligroso arrebatado ao enemigo. E o ollimo ao lado deso foi unha miñorina, E aparte deso, as pruebas físicas que ides ter que pasar para que vos colle. Pero, bueno, mentras nas teñades que pasar mentales, ainda tendes algunha posibilidade. Eu teño moi boa puntería. No tiro das festas, suelo sacar unha media de 20 faries por 50 céntimos. E deso que as escopetas teñen as amañadas, Boa puntería, dis. Sobre todo o Remiro. Ti estás mal da cabeza. Ides ter que correr 20 kilómetros en 5 minutos. A jabear por valados cheos de alambre de espiños. Pasar un campo de minas a pata e coxe. Ou nadar 5 kilómetros contra corriente. Carallo! Auga! Nadar! Kobe, Perejil é unha isla. É unha isla está rodeada de auga por todas partes. Pero esa non é só a única prueba que hai. Esa é unha delas. Non creo que pasedes nin a primeira criba.
Pero menos mal que tendes aquí un bo amigo que vos pode axudar. Eu fixen parte de mil en Ceuta e ali fun preparado po arte de guerra. Vou ser o vosso instructor. Non sei como agradecercho, Pintiño. Non hai fallo. Malo será que entre ti, Ramiro e Ricardito non xuntedes 7.000 euros. 7.000. E sale vos barato. Pensade que vos vou preparar para técnicas de asalto que moi pouca xente conoce. Entón me preguntando eu, Cobi, como é que Ramiro e Ricardito, sendo ricos, estando montados no dólar como están, se lle dou por meterse a legión? Porque queren facer como fan os ricachóns. Correr novas aventuras. Pois síguemos preparando, Cobi. Porque a aventura non fixo máis que empezar. Son o sargento de artillería Pinto, o voso instructor jefe. A partir de ahora, falaredes cando se vos fale, e a última palabra en salir das vosas repugnantes bocas será sí, señor. Entendido, capullos? Señor, sí, señor! Que cona! Non vos sinto! Berrade como se tuverades huevos! Señor, sí, señor! Se salides vivo deste entrenamento, nenas, seredes armas, uns ministros da morte. Pero esta esa, sodes unha cajada. Como te chamas, pixa fofa? Coviña, señor! Desde ahora vaste chamar recluta Esterqueiras. Justo cho teu novo nombre. Señor, sí, señor! De onde eres, recluta Esterqueiras? De Cormariña, señor! Non me jodas! De Cormariñas! En Cormariñas solo hai muchos e prejiceiros. Non che vexo cara de muxo, polo que xa sabemos o que és. Haste creer John Wayne. Quen dixo eso? Quen foi o soplajaitas que firmou a súa sentencia de morte? Fotes ti? Señor, non, señor! Eres un cajado e unha miñoca inmunda. Xura que non fotes ti? Señor, fun eu, señor! Que temos aquí? Un payaso? Admiro a túa honradez. Gústasme tanto que me dá ganas de comerte a besos. Oh! Voume quedar contigo e co teu nombre. Veña, levanta. Non me encabrones que vai ser millor. Recluta Panoco, por que te alistastes no meu venerable corpo? Señor, para matar, señor! Gústache matar? Señor, sí, señor! A ver, pon cara de jarrear. Eso cara de jarrear. ¡Ah! Este cara de jarrear. ¡Ah! Non me pos medo. Sigue practicando. Cal é a túa excusa? Señor, excusa de qué, señor? Aquí o que fai es preguntas son eu, enténdelo, recluta? Señor, sí, señor! Agradézocho. E agora déixasme continuar, monte de merda. Señor, sí, señor! Que che pasa, recluta? Estás nervioso? Señor, tou, señor! Poño teu nervioso. Señor! Señor, que? Que me quixestes? Chamar gilipollas? Señor, non, señor! Canto pesa, recluta? Señor, 80 kilos con bata, señor! Non sabía que unha merda pudera ser tan gorda, recluta larpeiro. Parézoche gracioso. Señor, non, señor! Daquela borra esa sonrisiña da túa cara. Señor, sí, señor! A que estás esperando, corazón? Señor, intento, señor! Douche exactamente 3 puñeteros segundos para que borres esa estúpida sonrisa da túa cara. Señor, non podo, señor! ¡Ao suelo, de rodillas! E horas gánate. Non me jodas, camiña man. Dixen que te esganaras ti, non que te esgane eu. Acabateste de rir. Señor, sí, señor! Non te oeo, cona. Señor, sí, señor! En pé. Quero que perda o cu hasta que cajes pepitas de ouro. Todo mundo chan. Ejercicios. 1, 2, 3, 4. Mi abuela mata un jato con la punta del zapato. Pobre abuela, pobre jato, pobre punta del zapato.
é un novo pase da muñeira. É que quedei trancado aquí, eu non sei como salir ahora. A trancada é a erva que tes nas tripas. Vamos! Vamos! Así pensas ganar unha guerra. Alto aí! As mans á caluga! As mans á caluga! Esta escopeta de asalto a repetición laibarresa, máis conocida por espingarda, é a arma preferida do vosso enemigo. Emite un sonido característico ao disparala, así que recordádeo. Desde hoxe, deixástedes de ser capullos. Desde hoxe sodes as mariposas que saliron deles. Fostedes entrenados para ser letales. Perfectas máquinas de matar. Xa estades preparados para entrar na legión. Non me defraudedes. Ah, por certo, chavalote, antes de marchar para Ceuta, non vos olvidar de pasar por Caixa, Alá me van os últimos 500 euros. Esta máquina de vida alegre sin dar nada. Pois aquí te quedas, na túa esquina de sempre. Cuño, Cobi, que sorpresa! E ti por aquí non pasaste de las probas. As probas, sí, os tres. Daquela? Polas nosas cualidades, fomos destinados automáticamente para a cociña. E Ricardito tuvo a magnífica idea de facer unha cena especial para caerlle en gracia aos altos mandos. 2 cabos a un sargento. Que fixo Cabrito ao forno? E matou o castrón que había pacendo no sardín do cuartel. A mascota da legión. E non vos fusilaron. Caso, consejo de guerra, expulsión deshonrosa do ejército. Eu non sei quen é máis castrón, Cobi. Se vos ou o que comestedes. Pero vos non sabedes logo que o máis alto mando de aí é o castrón. Non lle vimos os jalóns. Esa sabes. No ejército mandan máis os jalóns cos collóns. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Non me defraudedes. Ah, chavalotes. Antes de marchar para Ceuta, acordádevos? Tens que entrar máis. Vale. Volvo. La cabra 411. Prevenidos. Acción. Cousa, non me toques naquela cousa. Pousa, siga, non me toques naquela cousiña. Gorda, vale, iría de puta madre, pero non se iba a descojonar. 1, 2, 3, sí. 1, 2, 3, 4. Mi abuela mata un gato con la puta de... É o mar. Cobi. O mar.
Cae unhas tripas por aí. Joder. Escuitados aste? Suso non escuita o pitido. Pero eso sí. A fame luita e o mar denuncia, a sombra é só. Pero se nós estamos parados, non producimos, mas ben prodecemos. Joder, non son capaz disso. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nós.